A Consellería de Medio Ambiente analizará a delimitación da área Resurbe proposta polo Concello de Ribadavia. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda trasladou ao alcalde de Ribadavia, César Fernández, que o Instituto Galego de Vivenda e Solo analizará este proxecto municipal que recolle a primeira Lei de Rehabilitación de Galicia. As áreas Resurbe van máis alá das tradicionais áreas de rehabilitación integral, xa que ademais da rehabilitación edificatoria inclúe medidas de dinamización social, demográfica e económica. A conselleira de Medio Ambiente recordou que Ribadavia, a pesar de que aínda non ten declarada unha área Resurbe, si está no programa Resurbe. Eleváronse varias actuacións en materia de rehabilitación, adquiriuse, por exemplo, un inmoble na rúa Cervantes 16. Asemade, no Concello de Ribadavia hai declaradas dúas áreas de rehabilitación integral, a ARI do Casco Antihistórico de Ribadavia e a ARI Casco Histórico San Cristóbal Ribadavia, ás cales se destinaron dende o ano 2009 case 900.000 euros en actuacións xa rematadas.